A pobre dragona Gustava levaba uns días moi apenada. Tiña unha tremenda dor na cola. Ai! Ai, que dor máis grande teño! Quen se atreve a molestarme? Señora dragona, disculpe. Somos Ricardo, Roberto e Rodrigo, os príncipes de Filipitín. Viñamos pedirlle 3 escamas da súa cola. A miña cola? Quen se atreva a pôr as súas sucias mans sobre a miña cola, como? Quitadevos inmediatamente da miña vista se non queredes convertervos en papilla para dragón. ¡Ay, amarilla, no está aquí! Aquí está, esta era a causa da dor, unha espiña de ourizo. Grazas, moitas grazas. Hai algo que poda facer por vos para demostrarvos o feliz que me sinto? Pois a verdade é que